Cambado segue tinguido de loito pola traxedia do Villa de Pitanxo. Un dos mariñeiros desaparecidos, aínda que de orixe peruana, levaba máis de 10 anos vivindo na localidade. Aquí deixa muller e 2 fillos. O Concello, en contacto con eles dende o minuto 1, trasládalle o seu apoio. Un apoio anímico, moral, que non é menor, porque entendo que moitas veces as familias necesitan sentirse apoiadas, especialmente cando son persoas estranxeiras que non teñen aquí as súas raíces. Ademais, contemplase tamén un posible apoio económico. O goberno local, canda a confraría cambadesa, xestionarán con Mar unha axuda para a familia. Consultamos coa Consellería de Pesca de tramitarlles unhas axudas temporais que existen habilitadas a través da Consellería de Pesca para persoas desaparecidas ou falecidas no mar, mentras non resolven todos os trámites burocráticos que se van complicar máis no caso de que non aparezcan os corpos. E ademais, indica o alcalde, os servizos sociais municipais tamén contemplarán outras axudas para a familia, tendo en conta que a muller está sen traballo e os fillos estudando. El era o único sustento económico da unidade familiar, que era a única persona que estaba traballando, a súa muller está desempleada e os 2 fillos que ten son estudiantes. Por lo tanto, a través dos servicios sociais facilitaremos toda a axuda, por exemplo, para o alugueiro, que viven de aluguer, para o alugueiro da súa vivenda, ou incluso se precisasen tamén axudas para alimentos. Samuel Lago defende a necesidade de que as familias reciban de xeito áxil e fiable as novidades que cheguen dende o Canadá. Lamenta que en algúns casos a información chegue só a través dos medios de comunicación. Necesitan unha canle de información fiable, porque realmente están recibindo a información principalmente a través dos medios de comunicación. A veces pode ser contradictoria ou non ser concordante a que ven en uns medios con respecto a que figuran en outros, e eles querían ter un medio de comunicación oficial. O rexedor celebra a decisión de que sexan os equipos psicolóxicos os que contacten coas familias. Defende tamén esgotar todos os esforzos na busca dos corpos, incluso co envío de medios españois á zona.